Ben, boa tarde. Hoxe, Mariña Patrimonio ten unha actividade máis das que estamos desenvolvendo de xeito, digamos, virtual, porque aínda non podemos asumir a responsabilidade de convocar estas charlas de forma presencial. Hoxe tócanos abordar un tema da Mariña, que é un tema ao mesmo tempo comercial e ao mesmo tempo industrial. Como son as actividades da conserva e dunha industria en Foz. Para iso, temos dous conferenciantes que son moi coñecedores do tema, dos quais vou facer unha breve reseña porque non quero quitar ese tempo que les van dedicar a contárnoslo a todos. Sinto moito, xa lles pido perdón a eles porque probablemente me queden moitas cousas por dicir, pero é unha cousa que temos que compartir entre todos. Ben, Chema Leal Bóveda é licenciado e graduado en Geografía pola Universidade de Oviedo, máster en Gestión del Patrimonio Cultural, profesor de Ciencias Sociais e Ensino Medio durante moitos anos e profesor tutor da UNED en Pontevedra. Por outra parte, é doctorando en Desenvolvemento Regional pola Universidade de Santiago de Compostela e actualmente está preparando unha tese de doutoramento que está en preparación sobre a pesca, a salga e a conserva no litoral cantábrico de Cariño a Ribadeo. É membro de diversas asociacións nacionais e internacionais de xeografía, arqueoloxía e antropoloxía, tales como ICOMOS UNESCO en España, Amigos dos Muiños de Galicia, da ACEM, esta Asociación para Estudio dos Muiños, membro asociado do Museo do Castro de Viladonga, do Museo do Pobo Galego e da Sociedade Galega de Xeografía, etc. etc. É autor de numerosas publicacións sobre a pesca e as industrias asociadas á pesca en Asturias e na Galicia de Ortegal, Pontedeume, o Golfo Ártabro, sobre a presencia dos catalás no Salnés, etc. etc. E, ademais, concretamente tamén sobre a Galicia litoral do Cantábrico, os postos de vigilancia litoral na Galicia Cantábrica, etc. etc. Probablemente me queden máis cousas, pero xa digo, digamos que é un pouco dar un sobre o máis destacado da súa trayectoria. Por outra parte, Xoán Ramón Fernández Pacios é licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, responsable encargado do Centro de Información e Interpretación do Camiño Norte en Mondoñedo e anteriormente no Arquivo Histórico Diocesano. Como eixe básico das súas investigacións figura, sobre todo, o estudo do Camiño Norte, o Camiño de Santiago Norte, e a hospitalidade xacobea, documentando o Camiño do Mar, unha nova ruta de peregrinación aínda sin oficializar. Ten publicados diversos libros sobre temas históricos de Foz, Mondoñedo, sobre, efectivamente, o Camiño Norte a Santiago, así como numerosos traballos sobre estes temas en revistas especializadas. Durante varios anos, mantivo no xornal El Progreso a sección Mar de Mortos, no que dominicalmente publicaba un artigo sobre temática mariñeira. Dende o 2019 e ata agora mantén neste xornal un apartado titulado Historias da Mariña, onde aborda diversos temas históricos da Mariña de Lugo. Ben, o tema da charla de hoxe ten sido abordado polos dous en diversas publicacións e conferencias anteriores, polo que desde Mariña Patrimonio consideramos de moito interese as informacións e consideracións que nos van a aportar. En primer lugar, creo que vai a falar Chema sobre a pesca na Galicia Cantábrica e a continuación Xoán Ramón vai enfocar este tema no caso de Dalo, das industrias de Damián López en Foz. Entón, solamente eu quero recordar aos que están asistindo que
Durante as súas intervencións poden aportar os comentarios e as preguntas que desexen a través de Facebook e despois serán transmitidas aos conferenciantes para que as respondan ao final de todo. E creo que, sin máis, voulle dar o paso a Chema para que el comece a súa exposición e, cando el remate, daralle paso xa directamente a Xan Ramón para que el continúe. Moitas grazas e boas tardes. Moi ben, pois nada, recollo eu xa o testigo e empezamos a traballar un pouco, que para eso estamos aquí. Vamos a ver, boas tardes a todos, boas tardes, ánimo, sobre todo, porque os tempos requieren bastante. Gracias a Mariña Patrimonio por terme invitado, como outras veces, a verdade é que é un auténtico placer. E gracias por estar acompañado por Pacios, co que sempre me sinto en boa sintonía. Vamos a ver, a miña idea era comenzar a dar 4 pinceladas do que foi a industria da conserva na Mariña de Lugo, no Cantábrico Galego. Non só no Cantábrico Galego, sino ver como se vai desenvolvendo en Galicia e como esas influencias que se dan fundamentalmente nas rías atlánticas do sur se van a trasladar a Mariña Cantábrica. Ben, antes que nada, gustaríame que fixerades, porque coido que cando se fai historia local correse o risco sempre de falar sempre do lugar onde se investiga, pero se non trascendemos as fronteiras de onde se investiga, corremos o risco de non facer as comparacións que van a colocar a ese lugar que estudamos no contexto xeral. Coido que estades vendo a primeira das diapositivas. Podríame darvos unha idea do que sería o que rentaba a pesca en reais polo ano 1751, xusto antes de que chegaran aquí os cataláns. Se vos fixades, os primeiros 7 portos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 portos, refire a portos do Océano Atlántico. O Cantábrico queda relegado, o primeiro sería Celeiro, por encima, con moi a distancia. O segundo sería San Cibrao. Cando falamos de Celeiro, incluiríamos a Viveiro, aquí tamén. O segundo sería San Cibrao, Viveiro, Ribadeo, Burela e Foz. Neste caso van separados. Fixadevos que o maior porto en venta de peixe nese momento sería un porto no que chamamos o Arousa Norte. As rías atlánticas sempre van ter un predominante sobre o Cantábrico. O que non significa que aquí non se pescara e descargara peixe e transformara peixe. Salgado e logo en conserva. Pero sí que me gustaría que vos quedades con esta imaxe, porque logo cando vexamos a evolución cuantitativa das conserveiras, vamos a ver que en relación, si relacionamos o Cantábrico co Océano Atlántico, vai ocurrir exactamente igual. Unha das que me gustaría que virades sería que os sistemas, métodos de conservación do peixe eran, antes de que chegasen os cataláns, ou se consumía en fresco ou había que conservalo, e para elo encontrábamos con 4 métodos que eran fundamentais. Un era o secado, aireado por deshidratación, o afumado, cun salgado previo. O terceiro sería o escabechado, que é unha técnica que chega aquí polo século XVI, pero que van a desenvolver os cataláns dunha maneira sobrenatural. E finalmente sería o salgado, o xa galega, que sería como escochado. A seña sería quitarlle a cabeza e visceralo e darlle unha capa de sal cunha lixeira, digamos, que presión co xeito de que soltara un pouquiño de grasa. Nada. Eso sería a introducir de Cataluña, canto cheguen, explico logo. Neste caso, nin se quita a cabeza, nin se avistera, sino que vai a forma de almacenalo
transportado logo, e realmente aquí teríades o deshidratado, aireado, o que vos apeteza. Isto facíase fundamentalmente sobre o congrio e a pescada, sobre a pescada e a merluza. Estes de Cataluña impoñendo absolutamente era o problema que decía antes con Toño. Ben, chegan os de Cataluña en 1770, instálanse por canta rada hai, por canta praia hai, por canta ensenada, por canto recuncho hai. Erguen os seus almacéns, que en principio non son máis chaulas de madeira, e en cuestión de anos vamos a ter colocados, instalados en Galicia da orde de entre 1.500 e 3.000 persoas. Polo que respecta a Mariña, habría que puntualizar moito. Os cataláns non chegan ás rías atlánticas nunca van chegar co fin primordial e exclusivo da Sardiña. Hai que ir derrubando mitos. Os de Cataluña chegan, en principio, e instálanse no Ferrol por 1750-51, porque ali está en construción, ou xa no 51 encontrase xa plenamente activo o arsenal militar. Unha plantilla de 5.000 operarios que traballan en régimen e escravitude 12-14 horas ao día, fornecida fundamentalmente por viño e por aguardentes de Cataluña. Nese ir e vir vanse dar conta de que en Galicia hai moitísima sardiña. Deixan viños no Golfo Ártabro e regresarán outra vez a Cataluña coa sardiña escochada galega. Aí cando se dan conta da riqueza da sardiña que teñen as rías galeras. En realidade veñen, e iso vai a ser o mesmo, vai a ocurrir o mesmo, como logo veremos, veñen a traer os viños e os augardentes, para logo darse conta de que existe sardiña. Outra das características que van a ter a colonización de Cataluña na Mariña será que a meirande un importante número deles que van a chegar a Bares, o Vicedo, o Barqueiro, Viveiro, van a proceder do Golfo Ártabro, fundamentalmente dende a súa base, digamos que primixiña e principal. Veñen dende Mugardo, Sada, Ferrol, os irmáns Galcerán, os Catá, Puig, etcétera, como logo veremos. Pero, en principio, veñen con viños e cos augardentes. Elixen o Cantábrico como segunda base, por que? Pois porque nas rías atlánticas do norte, fundamentalmente, hai unha competencia exaxeradísima. A Mariña, as autoridades de Mariña fanles a vida imposible, impoñéndolles reglas, etcétera. En definitiva, o que buscan son novos puntos onde fornecerse de sardiña, onde desenvolver a salga, pero fundamentalmente libres da autoridade administrativa que significaba a Mariña Real, fundamentalmente libres de competencias. O Cantábrico era un territorio ermo. Aquí, insisto, chegarán os Galcerán coa súa primeira xávega, etcétera. Dito isto, como introducción, que vos ilustra, aínda que prefiro que preguntedes e falades comentarios logo. Tedes un cadro e vedes como entre na década de 1770 e 1760-70 vanse instalando en Bares, o Barqueiro, a Mariña, Bares, o Barqueiro, o Vicedo, Viveiro, etcétera. Todos estes nomes que veñen de Cataluña, que veñen, se vos fixades, veñen a comerciar con viño, con augardente e a continuación con salazón.
todos teñen esa a característica de que a primitiva idea, a idea principal de chegarnos a chegarse ao Cantábrico sería fundamentalmente a traída de viños e dos aguardentes. A continuación, como digo, será cando se dieran conta a riqueza, o sea, a sardiña das rías do Cantábrico. Para Cariño, para a zona do Cariño, nuns datos sempiternamente repetidos, pero sin constancia alguna, Federico Maciñeiras, nas súas crónicas de cita que para o último terzo do século XIX instálanse en Cariño estes que vedes aquí, Marsal, Montaner, Martí, Doménech, etc., pero non aporta nin a máis mínima proba documental. Curiosamente, nun halo de pouca rigurosidade, pois todos os autores que dende esa época, Dávila, Tetamansi, os autores actuais, repiten continuamente estes datos, pero non ninguna proba documental que certamente certifique isto. Como citados, deixo volos aí, o que non quere decir que ese precedente do que vos falo, vamos a ver que artes eran as ancestrais na Galicia desta época. A fundamental era a traíña, o traíñón, que decides aí no norte, que sería unha rede de cerco, saíase o mar, levábase esa rede, cando víamos o cardume, facíamos un cerco, rodeábamos esa mancha de peixe, cerrábamola, por eso cerco, e a partir de aí subíamos esas sardiñas pois, con salabardos, etcétera, etcétera, as traíñas que eran as que volvían de novo á playa coas sardiñas. Outro sería o xeito, que era unha rede de enmalle na que mallaba, que quedaba presa a sardiña, pero que, en definitiva, eran artes de pesca que requerían moita man de obra e moi pouco productivas se as comparamos co que van a traer os cataláns, que será a xávega. Outro sería a xareta, que era unha especie de sardiñal, era como unha rede que ficaba no mar e se cercaba, pero de dimensións bastante menores que a traíña, que o traíñón. E logo, o cerco de xareta, que era unha rede, digamos que colectiva, na que, ficando un cabo en terra, levábase o outro cabo da rede, cunha lancha, bordeábamos o cardume, chegábamos outra vez á terra, levábamos a terra o outro cabo, e dende aquí as mulleres, homens, nenos, etc., jalábamos tela e tirábamos. Isto vai a ser o antecedente da xávega que van a traer os de Cataluña. Unha rede tremendamente vai multiplicar por 4 a produción da traíña, do cerco de xareta, etc., etc. Costa dun tope, dun bolso no fondo, facemos igual que no cerco de xareta, ficamos un cabo en terra, con varias lanchas levamos a rede rodeando o cardume, levamos o outro cabo e de terra xa tiramos. En Portugal fano mediante pois. O primeiro cabo, en bueu, o primeiro cabo, as lanchas que levan o outro cabo e desde os dous lados, desde as dúas caras da playa, vais tirando. Tiña como consecuencia que multiplicaba por 4, como vos dixen, a extracción da traíña, pero o peor era que era unha rede que esquilmaba todo. Non seleccionaba peixe grande nin peixe miúdo. Evidentemente, eso vai provocar conflitos cos patrianos. As se conserva como método de a conserva hermética de peixe para que, se eso logo durante o debate facedes as preguntas. Chegamos á conserva,
A conserva xorde aproximadamente entre 1810 e 1822. Xorde pola necesidade que tiña Napoleón na súa invasión de Rusia, vaise ver cortado, a súa retagarda vaise ver cortada polo xeral inverno e polos ataques dos corsarios, ata que se dá conta Napoleón de que vai a necesitar alimentar as súas tropas levando consigo el a comida. Non podemos agarrar a que nos fornezan dos alimentos desde atrás, porque ou ben por neve ou ben polos ataques dos cosacos, non dos corsarios, dos cosacos, se nos corte o fornecemento dos alimentos. Ben, o Napoleón saca como unha especie de concurso público. O primeiro que responde a ese concurso é Nicolás Appert. Nicolás Appert vai a darse conta de que envasando carnes, envasando froitas, peixe, etcétera, nun recipiente de vidro, logo pechando herméticamente de vidro, de lata, etcétera, sometendo ese recipiente a baño María, como facemos hoxe na casa, a partir de 20-25 minutos eso convertíase en conserva e a partir de aí comeza a desarrollarse a conserva como hoxe a coñecemos. Ese método rouballo Durán en Inglaterra, vai patentar o experimento e a posteriori xa Colán o método de conserva hermética de peixe, suliño con comillas, o estilo Nantes. Nantes, na Bretaña francesa, o epicentro da salga do mundo, nin siquiera a Galicia se lle semella, o epicentro da salga do mundo e, mediante este método de Appert, Colén, etc., vaise a convertir no epicentro da conserva, no primeiro produtor e exportador de conserva hermética, xa non salgado. En que consiste este método? Fritíamos a sardiña en aceite, logo sacábamosla, incorporábamos a recipientes ben de vidro, ben de folla de lata, como neste caso, e volvíamos a botar aceite de oliva, cerrábamos herméticamente con soldadura de plomo e sometíamolo nunha autoclave pois a un proceso de cocción, o baño María famoso. Bueno, gracias a esas campañas, como digo, se convertir no epicentro produtor do mundo. Fixadevos que falamos dos anos 20, 1820. Imos comparar que pasaba en Galicia nesas datas. As conservas neste momento son moi pequeninos, onde as máquinas apenas si teñen ninguna presencia, todo é, digamos que, manual casi. Ben, hai Feliciano do Canto dos anos 40, en Careño, logo explico isto. Ben, que pasaba, mentres tanto, en Galicia? En Galicia hai conserva? Sí, hai conserva xa. Para o ano o 41, Zuloaga na Coruña, logo Pelletier na Coruña no 53, etcétera, ata que chegamos ao corte. Chegamos ao nacemento da verdadeira conserva hermética de Xeradera. Este señor que se instala Manuel Lai, que se instala na illa, no concello de Vilanova, coñece para 1879 esas técnicas que se desenvolven en Nantes. El viaxa a Nantes, estudia aquelo, e nun acto de espionaxe industrial ofrécelle máis cartos aos enxeñeiros franceses e aos mestres de taller franceses. Reclutos, para entendernos, ven con eles a illa, monta a primeira fábrica de conserva hermética de peixe estionantes, frita, etcétera, e eses franceses que viñeron no primeiro entre xa se van quedar aquí, ficharon ben.
Ben, a conserva, neste momento, como vos digo, trátase de talleres artesanales que envasan carnes, verduras, pescados, etcétera, etcétera, en tarros de vidro, de folla de lata, etcétera. Non hai maquinaria, non hai enerxía eléctrica, etcétera. Ben, que vai pasar? Que esa sardiña francesa, esa sardiña de aproximadamente por 1830, 40 por aí, vai haber unha crise tremenda. Esa sardiña vai a desaparecer e o momento, a continuación, o momento que Manuel Godai vai a se fai entre miñas coa patente deses enxeñeiros que volven de novo Caracas. A partir dese momento, este sería a etapa, digamos, dos inicios ou que inicios ou o que sexa, da época artesanal, nunca industrial. A partir desta data, 1879, con Manuel Godai, de industria, puramente dita. Ben, a partir dese momento, o epicentro, como decía, a Bretaña sufre unha crise tremenda de Sardiña, vaise toda. E os franceses, que non son tontos, responden deste xeito. Unha, facendo compañías cos galegos, veñen aquí, por exemplo, veñen fan compañía con Masó, con Curbera, e Masó e Curbera, por poñer un exemplo, fabrican coa intención de destinar a produción a ou, sinxelamente, mercan a produción galega sin logos, sin logotipo. Esa produción galega lévase a Nantes e dende Nantes colócaselle un sello e reenvíase de novo, pois, logo veremos. Ben, expansión da conserva. Dase en principio en Vigo, 1880, 90. E fundamentalmente porque a gran despensa da sardiña está en Rías Baixas, Arousa, Pontevedra, Vigo, etcétera, etcétera. É porque Vigo xa tiña unha tradición de pesca e de salgado bastante considerable que exportaba a Andalucía, a Portugal, etcétera, etcétera. Todos aqueles os cataláns que viñeron pa salga van a dar o salto a conserva e moi lonxe de estar agardando polos créditos, polos cartos oficiais, van fundar o Banco de Vigo. A través de van a canalizar os créditos para a construcción de novas empresas, créditos a mariñeiros para a adquisición de aparellos, etcétera, etcétera. Entón, a partir de aí van a florecer novas industrias, novas fábricas de conserva, pero, sobre todo, a industria en Vigo vai a ser complementaria e auxiliar a esta da conserva. Aparecen os astileiros, aparecen as fábricas de facer redes, etcétera. Neste momento, tamén os astileiros máis afamados que temos hoxe na actualidade, sobre todo barreras. Ben, insisto, toda a industria está relacionada de por, para e en función da conserva. Aí vedes unha fábrica de época, de finais de 1880, fixadevos como ainda en Vigo, sería en perdón, fixadevos como xa no último terzo do século XIX, cando xa a industria estaba totalmente desenvolvida, as máquinas, a maquinaria industrial brila pola súa ausencia. Non existe máquina. Todavía seguimos envasando dunha forma totalmente artesanal e cocendo, sometendo a María esas conservas. Hai deso hai, por así decirlo, do que sería os inicios, os alizas da conserva hermética de peixe galega. Que atrancos vai a ter? Non todo vai a ser chegar e embarcar. Galicia vai a ter abundancia de peixe, pero ofrece uns salarios tremendamente baixos. A parte deso, ten outra cousa a favor, que é a gran tradición salgadeira que había xa antes dos cataláns e que se desenvolve sobremaneira cos cataláns aquí. Pero encóntrase cunha tremenda escasez de calidade do propio aceite de oliva,
era o primeiro produtor mundial deste aceite, pero o que non se facía era refinalo ben. O aceite era un aceite tremendamente duro, espeso, que unha vez que se introducía dentro desa lata daba un sabor certamente, bueno, pois non digo amargo, pero non grato. Ben, son unha escasez bestial de folla de lata, servidos na Península Ibérica polo que logo serán os altos hornos de Vizcaya. Non chegaba, e a que chegaba dende Inglaterra chegaba a uns prezos elevadísimos porque pagaba uns arancéis exactamente igual, moitísimo arancel e, polo tanto, eso encarecía o produto. Os capitais son bastante escasos e, sobre todo, a mentalidade tremendamente conservadora dos empresarios que neste momento, finais do 19, co finiquitar da fidalguía galega, o que prefiren é mercar rentas, mercar terras que a fidalguía mercara nas desamortizacións de Mendizabal e de Madoz. Repito, mercan terras, mercan rentas, pero non invisten en conserva. Todo é vai dificultar, como decía, a chegada da conserva. Talleres moi pequenos, pouco mecanizados, envases de cristal, de plata, e olliño aquí. A produción vai casi enteiramente destinada ao mercado colonial, ao ultramar, e, sobre todo, a tripulación deses barcos que levan os produtos comerciais e que traen o ouro plata, os coiros de ultramar. Non só eso, senón que a colonización dos hoxe USA faise fundamental. Cada explorador que iba aos USA levaba na súa mochila unha lata, 2 ou 3 de conserva galega. E non só eso, senón que no período da febre do ouro de California, todos eses buscadores levaban, entre comillas, vestían con conserva galega. Seguimos nesta historia. A finais do século XIX, as Rías Baixas, como digo, son o epicentro da industria da conserva e vaise a producir a reducción dos arancéis da folla de lata inglesa. A folla de lata chega xa a mellores precios, logo os prezos baixan, unha mellora sustancial do refinado do propio aceite de Córdoba e dúas cousas que van ser fundamentais. Si anteriormente os camiños que tiñamos para sacar a conserva eran basicamente dende o Cantábrico, metela nun barco, metelo salgado nun barco, levalo ata Coruña e deixalo ali para que dende ali se reexportara con outros barcos a Portugal, o mesmo Cantábrico español, etc. Neste momento vaise abrir no ano 3 a liña de ferrocarril da Coruña, Monforte e Madrid. Toda aquela salga, toda aquela conserva que se deixe en Coruña sairá cara a Madrid por ferrocarril, logo chegará moitísimo antes. Xa non haberá que subir todos estes produtos, os lombos das bestas das cabalerías, arrieiros, maragatos, etc., que van a tardar unha semana, 2 semanas en chegar a Madrid. O ferrocarril que vai chegar a Vigo, epicentro da conserva galega, da conserva europea e do mundo no 85, comunica definitivamente Galicia co interior da península. Eso vai ser unha gran explosión da industria da conserva galega. Eso vai abaretar os custes cos transportes máis rápidos e, fundamentalmente, esa desaparición famosa da que vos falo, que fai que os franceses se veñan aquí a traballar a nosa sardiña para logo reexportala con cuño de estilo Nantes. Os galegos van tardar pouco en darse conta que isto xa non lle é rentable. Están traballando literalmente para que se enriquezan os franceses. Romperán compañías e empezarán eles a producir xa de por sí. Vigo, Arousa son os epicentros con nomes como Godai, Barreras, Masó, Curbera, fillos de Alonso, que van dar o salto inmediatamente ao Cantábrico, e Alfageme, que dende Asturias chegará tamén ao noso Cantábrico. Imos
A primeira fábrica que se instala na Mariña Cantábrica faino en Porcilán, Ribadeo, sería a propiedade de Ceferino Zapico no ano 86, pero é unha conserveira absolutamente artesanal, envasa fundamentalmente froitas e hortalizas. Lembrade que dende 1879 xa nas Rías Baixas está fabricando en plan industrial, mentres que aquí no 86 aínda seguimos facendo de forma artesanal. A segunda sería a de José Balseiro, que instala no 94, exactamente, aquí tedes a conserveira e a conserveira xustamente detrás. Vou un pouquiño rápido porque hai que decir moito, si tal e de anotando preguntas, vale? Ben, a gran desproporción que hai para o ano 7, 1907, cando xa a industria conserveira está plenamente desenvolvida nas Rías Baixas, para a provincia marítima de Ferrol. Santa Marta, Viveiro, Ribadeo. Salgadeiras, 68 por unha conserveira, por unha fábrica de escabeche. Viveiro, 59 por unha e unha. Ribadeo, unha. E aquí vemos como en Ribadeo e, sobre todo, Foz e Burela aparecen xa 5 fábricas, máis unha máis darían 7. O Salgado fai fortuna, sigue facendo fortuna no resto da Mariña, na Mariña oriental, na Mariña occidental e central, mentras que na oriental siguen ponendo paulatinamente e paseniñamente as fábricas de conserva. Vamos alá. No ano 1903 chega o primeiro conserveiro plenamente conserveiro, que é Bernardo Alfageme. Alfageme ven dende Candás, instálase no Barqueiro, vai durar pouco. Marchará aproximadamente no ano, me parece que marcha no ano 12, porque o que pasou os bretóns coa Sardiña vai nos sobre estas datas. Deixa o Barqueiro e ese directamente ata Celeiro. Ben, fundamentalmente con Miguel Arredondo en Cariño. A industria conserveira en Cariño viña da man dos antigos salgazoeiros que xa non tiñan relación alguna cos de Cataluña. Falamos de Canto, Santiago, San Domingo, etc. Esta etapa coincide coa instalación na bisbarra da Mariña de, como digo, fabricantes dende Asturias e de Vigo. Alfageme que ven dende Candás, e Alonso, hijos de Antonio Alonso, que se instala en Vigo. A época gloriosa nesta data será a Guerra Mundial, donde se fan auténticamente ricos, porque España non participa desa guerra, e todos os contendentes van alimentar as súas tropas fundamentalmente con sardiña galega. Esses cartos que lles reportan non van a ser reinvestidos outra vez na mellora das instalaciones, e veremos cando che logo a crise. Nos anos 20, e aí a explosión. Nos anos 20, a conserva, como vistedes, aínda convive co salgado, pero prodúcese unha tremenda crise dela nas Rías Atlánticas, e os conserveiros reaccionan desta forma. Bueno, se non temos sardiña aquí, busquemos novas especies, fundamentalmente bonito e máis o atún, e busquemos novas bases con novos barcos. Os pasteleiros que se construíran cos cartos do Banco de Vigo van a ir rompendo a tazón, a ligazón que se tiña cos barcos de vela. Os barcos de vela da ría ou facendo pesca de cabotaxe. Os asteleiros van a romper esa ligazón, e cos barcos de vapor van a conseguir romper o ámbito xeográfico das rías e integrarse, adentrarse dentro do océano, buscar caladoiros novos. O Cantábrico, o Mar do Norte, o Banco Portugués, Andaluz, etc. E que se pasa continuamente polo
polo Banco do Cantábrico. Fundamentalmente, atún, bonito e bocarte. E o momento que se desplazan moitos deles cara ao norte, instalándose en Cedeira, instalándose en Celeiro, etc. Outra etapa absolutamente explosiva na que van facer cartos a dividir sería coa Guerra Civil. Na Guerra Civil, a través da Comisaría de Abastecementos e Transportes, Franco vai a monopolizar, a secuestrar a produción de gran e a produción de conserva. Valle decir aos conserveiros, interveño vos a produción e ides ter que pagarme, que entrarme o 60% da vosa produción. A cada estar en cupos, racionadamente, vos dar aceite e folla de lata. Pero a folla de lata apenas existía. Isto xa me adianta a contradición que vai a pasar con Dalo, co protagonista desta sesión. Ben, 60% da produción que teñen colocada sempre. Logo son cartos seguros. Todos os conserveiros, o 100%, abrazarán a causa franquista cos ollos pechados. Pero como o aceite de lata non chega porque está bloqueada internacionalmente, florece o mercado negro. E aí vamos a colocar este personaxe do que vos falo. Aí tes unha localización das primeiras conserveiras no Cantábrico galego, fixen así como unha rápida relación, no 84 con Severino Zapico, en Ribadeo, 94, hai algún erro, José Balseiro, Manuel Arredondo en Cariño, este sería o 3 con Jafeme no Barqueiro, o 9 con Romualdo Vilargo en Celeiro, o 10 con Salvarrei e Ferro Hermanos en Foz, no 38, antes xa, nos anos 30, Albuerne Bravo, etc. Vou sacando datos moi por encima, logo preguntades. Ben, remata a Guerra Civil e, amiguitos, ven a Segunda Guerra Mundial. Non vamos a participar nela, vamos a declararnos outra vez neutrales, pero por la parte de atrás, sotoboche, mandamos a Rusia, mandamos a Alemania primeiro, mandamos a Rusia, o que se chamaba a División Azul. Esos soldados que en principio iban voluntarios, non foron tanto, pero fora deso, non só levaban armas, uniforme da SA, sino que levaban a súa mochila no peto sardiña enlatada galega, fundamentalmente galega, nin siquiera francesa, entre outras cousas, estamos en guerra con eles. Ao asalto de novo de Hitler a Rusia, igual que o fixera Napoleón, farase sobre todo cos exércitos fornecidos de sardiña, atún, etc., galegos. Non só eso, salto isto porque senón non vamos a ver moitas das cousas, vale? Son épocas nas que aquel incremento de aquela mellora na técnica de navegación abandonouse xa por completo a vela, os barcos xa son de vapor, podemos chegar, son barcos con maior tonelaxe, maior autonomía, etc., accedemos a cartógrafos. O gran sol xa é noso e os bancos de pesca portugueses, andaluces e mesmo canarios saharianos xa son nosos. Ben, os de produtos desa época de conservas legítima de Cariño, o que chamamos a motora, o motor de explosión e de vapor aplicado a unha hélice. Ben, fixadevos, que era o que vos comentaba antes, 1908. Comparade o número de fábricas de conserva en Galicia entre, exemplo, Bayona, no sur, hai 34, en Vigo está entre de 32 a 40, no Caramiñal de 23 a 13, en Muros 4, 3, etc., na Coruña 5, mentres que en Ribadeo hai 5 e non outro porto do norte que non sexa Ribadeo entre
os 10 primeiros. Non só en número de conserveiras, sino tamén en de kilos de produción. Como sempre, a Mariña dentro do seu ámbito, coa importancia de comer o seu o traspaís, pero con moi pouca importancia dentro do que sería o ámbito galego. Ben, exactamente o mesmo, fixadevos, na provincia de Ferrol, marítima, aí vedes fábricas de Salgado, Santoña, aí sí Viveiro se erixe en segunda protagonista, Santa Marta que non se ve, porque a tapa esta, pero somente en Salgado. O Salgado aínda a principios do século XX estaba dominando o ámbito da conservación do peixe. Mentres que, por exemplo, fixadevos, 10 conserveiras Avilés, en Asturias. Insisto, aí estaba, bueno, superando a industria da conserva. Isto é un resumen por sectores pola provincia marítima de Ferrol e dividímbola en tres partes. Por exemplo, Ribadeo no ano 10 vai ter 7 conserveiras, aí tedes o nome delas, os propietarios, o peixe elaborado, o peso en kilogramos e o valor dos kilogramos. Viveiro vai ter 15, como vedes aí. Esas Fs que son minúsculas son, as F que son mayúsculas son fábricas, propiamente ditas, e as F pequenas son fabriquines. Serían como obradoiros máis reducidos de conserva. Mais a produción. Salto de Santa Marta, que non é Santa Marta, sería en Cariño, chegaría ata 27, pero non me entraba dentro da pantalla, e aquí fago un resumo de todo o Cantábrico, fixadevos, Salga no Cantábrico 43 instalacións, en Vilagarcía xa para principios do século XX 86, na Coruña 57, en Vigo son 36. Este é só unha provincia, aquí xuntamos 3. É dicir, a desproporción desa produción do Cantábrico en relación coas Rías Baixas é descomunal, como vedes. Si seguides vendo, Vilagarcía a provincia de mar, non Vilagarcía núcleo. Pero, sin embargo, un dato fundamental. Vigo, con 36 de Salga, con 51 de Serva, acapara a maior produción en kilos e o valor da produción é infinitamente superior a todo o litoral galego. Vigo xa está consolidado como o epicentro. Mentres que o Cantábrico abastécese fundamentalmente a sí mesmo, fornece a Asturias, a Cantabria e o País Vasco. Nada máis, nada máis. Para ir vendo como eso. Ben, a partir dos anos 30, no ano 29, a proliferación de salgadeiras e de conserveiras é tan grande na Mariña, bueno, xa temos unha produción considerable, que os conserveiros e salgadeiros deciden formar a patronal la Unión de Fabricantes de Conservas e Salazones del Norte de Galicia, con sede en Celeiro. Os integrantes o peso específico que van ter os produtores de Celeiro será inconmensurable. De feito, non haberá aquí ningún fabricante de Ribadeo. Non contan nin con eles. Celeiro convírtese no epicentro da Mariña e o outro lado de Ortegal sinten completamente desplazados e van a ir a integrar a patronal de Coruña. Son instantes nos que xorden a fábrica de conservas da Trocha, etc.
vamos rápido porque se non eso. Insistía todas na Guerra Civil en plena autarquía na que Franco acapara o 60% da produción. Con ela vai facer o proselitismo de unha, fornecer os seus exércitos e, por outra parte, o que estaba poblaciones liberadas para que se sumaran o seu carro fornecíaos de conserva fundamentalmente galega. A integración, a comunión dos conservadeiros e salgadeiros con Franco foi absoluta. Pues quedaban dúbidas, Santiago Matamoros con Viva España. Ben, nese contexto, xa vou deixar que me cedéis xa moito. Nese contexto de autarquía significaba, anos 40, significaba total e absoluto illamento comercial internacional de España. Aquí nin chega, aquí só chegaba o trigo da Argentina de Juan Domingo Perón, que non o regalaba, cobraba o ben caro, ben. Só chega eso. Ben, España debe vivir co que produce. Autarquía significa eso. Para facer conserva necesitas aceite e folla de lata, pero os altos fornos de Vizcaya non producen tanto. Os ingleses xa non mandan. De onde diaños sacamos entón a folla de lata e o aceite? Aí entraba o mercado negro. Ou entraba o favoritismo que determinados conserveiros, determinados fabricantes mantiñan co réxime. E aí é onde colocamos a Dalo, que vai basear o seu imperio no negocio da madeira, da conserva e como armador de buques. Sobre isto, como vos vai falar Pacio, xa non vou entrar. Aí tes como no ano 46, Dalo é propietario en Foz dunha fábrica de conservas con dúas autoclave, dúas son pezas absolutamente vitais donde se coce esa sardiña. Dúas era algo impensable en outras fábricas. Esta ferramenta, maquinaria, todavía se conserva hoxe, non vou dicir onde, por que? Pois porque cando no ano 60 Dalo quebra, estas ferramentas, maquinarias, autoclaves, etc., vanse mercar por parte de xente de cariño. En todo caso, contaba a capacidade de produción de Dalo eran 7 metros cúbicos, o que viñan supor aproximadamente 800.000 toneladas de peso bruto. Esta é a famosa lata Dalo de familiar. Vai a exportar fundamentalmente isto. Eu nos anos 60 lembraba a meus pais ir unha vez o mes a Gijón de Daviles a por estas latas das que vos falei antes unha. Ben, vai ter o seu centro distribuidor en Castro Modesto de Gijón, desde a que se distribuía as zonas de industria, Avilés, Gijón, e sobre todo a cunca mineira, as cuncas do carbón, do nalón, do caudal, etc. Xa temos escrito un poquinho sobre Dalo, sobre a conserva aquí no Cantábrico. Pedirvos perdón porque vexo que o vídeo se queda colgado, que o sonido non se oe ben. Bueno, o que temos que facer é poñer aquí a presentación. Bueno, non sei se realmente estades véndome ou non.
En todo caso, se me escoitades, por favor, que siga Pacios e xa lo interveño no turno de preguntas. Boas tardes, parece que temos problemas na... Sinto... Si non vos importa que siga Pacios, en todo caso continúe, si logo hai preguntas, falo. Si ahora mesmo, o que pasa é que Pacios tamén parece que tiña problemas, estamos agardando a ver se el pode resolvelos. Bueno, en todo caso, isto estáse vendo, non? Sí, agora estamos te vendo a ti, mas a min na pantalla, si os dous. Pois, entón, continuo eu hasta que chegue Pacios e logo xa calo, hasta que entre Pacios. En canto entre Pacios, xa calo eu. Ben, a autarquía, o que si procura que as empresas foran de corte familiar, moi de capitalización escasa, bastante pequenas, etcétera. Entre comillas, eran empresas para funcionar nun ambiente moi reducido, moi autárquico, como decía a palabra. Pero cando chegue a apertura, a liberalización da nosa economía a partir do 59 e cheguen os capitais estranxeiros, e se expandan os propios galegos, todas estas empresas patriarcal, etcétera, van ser ou ben van pechar ou van a ser reabsorbidas por outros grupos que nos veñen de fora. Exemplo, Conservas Garavilla, que nos veñen do País Vasco, e fundamentalmente por unha conserveira nosa galega, un grupo tremendamente forte en canto a capital que é Calvo. Calvo instálase no Carballo, instalarse aí rapidamente a partir dos anos 60, 70, expandirá as súas industrias cara a Sudamérica. Hoxe encontraremos Conservas Calvo en Brasil, en Panamá, en algún outro país. Insisto, entón, en que a conserva entra a partir da Segunda Guerra Mundial, entra directamente xa dos operarios que regresan da guerra para formar parte desa cadena productiva do forista dos Estados Unidos e das industrias en Europa. Os tempos están moi regulamentados, non podemos facer comida ou preparar comida e a conserva espállase de unha forma absolutamente exponencial. Ben, isto sería xa vos lo escuchen. Hoxe, a conserva, estou facendo tempo con tal de que pase. A conserva hoxe ten un grave problema, que é que hai países do terceiro mundo ou en vías de desenvolvemento que producen a uns costes infinitamente inferiores aos ao sudeste asiático. Curiosamente, a Xunta de Galicia lle inviste cartos en abundancia, e curiosamente, cando, por exemplo, hai unha marea vermella, non se pode comer o mexillón, non se pode envasar o mexillón. Curiosamente, ás 24 horas aparecen as fábricas traballando con mexillón chileno sin ningún problema, producido fundamentalmente con cartos investidos polos galegos. Entón, hai que competir con esa especie de competencia desleal. E, na miña opinión, na de outros expertos, o que hai que ir, o que se vai facendo é a un produto de calidade. A un produto ese panorama, de cariño e poucas fábricas abertas.
Este é un panorama absolutamente desolador. Pero en Cariño ou en outros sitios, como decía, hai que ir a produtos dun alto valor engadido, de produción casi artesanal. Exemplo, na entrada de Foz, suxiro a degustación dos seus produtos absolutamente exquisitas de gourmet. Ou, por exemplo, la pureza en Cariño, onde vos encontraredes cousas feitas exclusivamente por mans, como vedes aí, Bonito de Burela, Faro de Burela, Curricán e Xove, etc. Da Mariña. Sinto ir tan atropelladamente, tan apretadamente, pero non me quedaba moito máis remedio. Non sei se Pacios está xa disposto. Se queres ir contando algo, facedeo polo chat e estandovos. Non temos conexión con él, non sabemos que pasou, son estas cosas que se dicen, os que dicen esa televisión, cosas do directo, pero ahora mesmo estamos desconectados totalmente. Entón non sabemos realmente que facer, porque non podemos conectar con él. Si queredes, para ir salvando así o tipo, aproveitade, por si queredes facer algún comentario, aproveitade o chat, en tanto que non se conecta Pacios, pois vou vos dar algunha contestación. A gran diferencia entre vos dar unha imaxe que non vos dei. Escoito falar, dame unha alegría, decídeme que Pacios conectou. Ben, mentres que conecta Pacios, veña, aí vedes unha evolución da conserva do salgado escabeche e máis conserva no Cantábrico galego entre 1895, finais do 19 e último terzo do 20, en pleno plan de estabilización. Fixadevos, vai por anos, vale? Aí tedes Ribadeo como para o ano 15, Ribadeo convértese xunto con Cariño, con Celeiro e Cariño, convértese evidentemente no epicentro da salga e da conserva. Debedes de ter en conta que mentres que no Atlántico, nas rías do sur Atlántico, a salga vai a ir perdendo peso especificamente de 1880, curiosamente, non curiosamente, no Cantábrico, como a industria da conserva todavía non está o suficientemente desenvolvida, eses anos, os anos 80, van ser os anos da gran explosión. É dicir, mentres que no Atlántico a salga decae completamente, no Cantábrico é a etapa máis florecedora para entendernos. Haberá, fixadevos aquí, despois da guerra, nos anos 40, 45, 50, nese período chamado autarquía, fixadevos como a salga convive salga, escabeche, conserva, como a salga convive coa conserva e máis, hai un renacer da propia salga debido a aqueles inconvenientes que tiñamos o abastecemento da folla de lata e dos aceites. Era bastante complicado conseguir folla de lata, por lo que vos decía antes, España está internacionalmente, o país está desfeito, non produce por efectos da guerra civil, e era máis fácil facer salgado, porque en definitiva o que necesitabas era sardiña, sal e madeira, e deso sobraba. Pero o que non sobraba e ni siquiera había era aceite e folla de lata. Logo, os anos 40, 50,
van a experimentar, van a unha especie de renacer da salga. Evidentemente, a partir dos 50, coa modernización da conserva galega, e vos en Celeiro, en Cariño, tedes Foz, Ribadeo, Burela, etcétera, etcétera, tedes uns exemplos absolutamente arquetípicos. Evidentemente, a conserva come literalmente a salga e a partir de finais dos 50 a salga esmorece e desaparece, non? O que non quere decir que puntualmente pudera ficar algo por aí. Mentres que non ven pacios, que non se conecta, xa que estamos facendo tempo, gostaría de falar dunha cousa, que é o patrimonio fabril resultante destas actividades industriais. Ollo, a salga non é industria, non ten máquinas, é manual completamente. A conserva sí é industria, porque xa incorpora máquinas, incorpora enerxía eléctrica, etcétera, etcétera. Facendo un percorrido pola costa, atópaste instalacións totalmente destrozadas, agora mesmo en Nois, en Ribadeo, en Cariño, Viveiro, etcétera, etcétera, onde todo o patrimonio fabril e da salga está totalmente esquecido, esmorecido, está caendo. Si eso ocurrira en Cataluña, e de feito eso pasou, non pasaría eso. Imaginade como recurso turístico, como posta en valor dun recurso endóxeno que non nos ven de fora, o que é recuperar o patrimonio fabril, dar rutas que viran o patrimonio que está en desuso, pero ao mesmo tempo visitando todas aquelas instalacións que están activas. Poño por caso, non quero facerlle a publicidade a ninguén. O que vos dixen, entrar en Conservas Ares é entrar nun mundo absolutamente engallolante, na pureza, mar de Ardora, Bonito do Norte, en Burela, Curricán, Xove, pois unir o patrimonio que xa non está activo coa venta, coa visita a esas outras fábricas que están aí. Deixo-lo aí. Ben, entonces eu non me queda outra opción que dar por rematada porque efectivamente non somos capaces de contactar con Pacios, entonces o único que podo anunciar aquí é que Mariña Patrimonio, en canto podamos ter unha garantía de que podemos contactar con el, si sabemos o que pasou únicamente co tema de hoxe, anunciar para outro día a charla de Pacios, concretando xa no caso de Dalo, pero non podemos dar agora unha data fixa. Entonces, eu creo que hoxe tenemos que dar por rematada a intervención túa, pero non podemos anunciar nada máis, únicamente dicir eso, que con posterioridade anunciaremos a charla de Pacios para outro día, pero non sabemos cando. Entón, se che parece ben, non sei se hai alguma pregunta aí agora. Sí, bueno. Está. Sí, eu estou vendo esas preguntas, casi nada. Vamos a ver, a industria conserveira, dende o meu punto de vista e dende o que eu entendo, como vos comentaba antes, agora mesmo está lastrada por a competencia desleal que vos dixen. É dicir, unha lata de sardiña de Marrocos costanos aquí 70 céntimos. Unha lata nosa
non vou dicir marcas, unha lata de sardiñas, mexillón, pois eu hoxe comprei varias, un 20, un 30, etcétera, etcétera. Ese cambio, ese salto é moi complicado de subir. A industria da conserva como a coñecimos, aí tivechedes a hijos de Antonio Alonso, Albo, etcétera, etcétera, o que fixeron foi centralizar todo. Aquela deslocalización que fixeran nos anos 20 buscando pois o bonito, etcétera, etcétera, Bocarte, etcétera, etcétera, o que se fai agora diante desta competencia é volver a reconcentrarse. Entón, volver a producir como se producía antes, eu literalmente non o vexo. E de feito, os grandes grupos, Antonio Alonso, insisto, pois así o ven. Cando concentran todos será por algo. Máis aló, o que sí diría eu é que hai que trascender ese ámbito familiar e artesanal co que traballan moitas destas empresas das que vos citei antes, non? Por exemplo, Ares sí que me consta que é unha empresa familiar, La Pureza en Cariño exactamente igual, pero o que sí están facendo ben é diversificar a produción. Non só producen bonito, que é exquisito, non só producen sardiñas, sino que tamén incorporan mexillón das rías do sur e aplican novas recetas, etcétera, etcétera, etcétera. Quere eso decir que a conserva pode servir como un revulsivo diante dese panorama negro que se cingue sobre a mariña? Non o sei, pero por que fabricar conserva de peixe só? Se ides Alemania, poño por caso, se ides a Cuxhaven, durante o verán están traballando continuamente peixe. E durante o inverno están traballando vegetais. A produción da terra reenvasana logo durante ese inverno, non só mediante conservas ou baño maría, sino tamén en conxelados. Entón, todo ese aparato, porque as fábricas, evidentemente, dependen dos ciclos das especies coas que traballan. O bonito ven cando ven, hai conxelado, que si se pode conxelar, ata onde chego, pouco se pesca xa en Burela, pero esa reconversión non só de conserva de peixe, de marisco, etcétera, etcétera, a unha conserva vegetal, non entendo por que non se pode facer. É o mesmo proceso productivo, o mesmo. En vez de estar buscando cartos exóxenos que nos veñan da Xunta, que nos veñan de non sei onde. Non tedes terras aí o suficientemente productivas que están a vacío. Collédeas e podedes saber que vegetais son os que se necesitan, son os que se demandan. Estes, pois, vamos a producilos. E insisto que poño como exemplo sempre a Cuxhaven porque é unha maravilla velos. Fan o peixe durante o verán e durante o inverno, cando falla o peixe polas temperaturas, porque o mar xea, etcétera, etcétera, envasan toda esa produción agrícola que teñen da terra. Por que non? Por outra parte, sorpréndeme tamén que non saíra, que non se comente nada. A Xunta chegou a investir en outros tempos dun celebérrimo conselleiro de pesca hoxe en Estrasburgo, que polo visto foi a alma mater certamente foi a alma mater da acuicultura, por exemplo, aquí en Galicia. Hoxe, cando, como comentaba antes, por que levar cartos galegos a investir en Chile e non investilos aquí? Por que, por exemplo, as especies de mar, que pasa? Que só se pode facer bivalvos, poño por caso. Nas Rías Baixas, caramba, os cereais arriba non son pouca cousa. Toda aquela, si se me ve a presentación, esta historia que temos, deixádeme un segundinho,
a historia que teñamos de estudos de parques de ostricultura, de acuicultura, en definitiva, de ameixa, etcétera, etcétera, está hoxe no limbo. Non existe. Eu vivín durante uns anos en Portocelo, seguro que o coñecedes todo. Alucinaba cando baixaba aquela praia e non vía ninguna soa ameixa. O sea, uns areais absolutamente espectaculares. E preguntei, pero aquí non hai gremio, non hai a cofradía de mareantes, non sembra, non recolle. Decíanme que non. Entón, eu non sou un técnico, vaya por diante, pero eu négome a creer que as vosas rías, que se caracterizaron sempre por ter uns areais absolutamente espléndidos, alimentados en plancton polos aportes dos numerosos ríos que tedes, o río Landro, etcétera, etcétera, o río Grande, etcétera, etcétera, que aportan sedimentos e aportan plancton, que eses grandes areais non sirvan para, cando menos, experimentar coa ostricultura, coa cría de ameixas, berberechos, en Ortigueira, por exemplo, no último, a finais do 19. Por que non pensades neso? Ben, pois eu creo que é moi interesante como reflexión para un debate futuro e agora queda unha pregunta que queda aí no aire e que poderemos incluso retomar cando se faiga esta outra intervención que queda pendiente. Entón, se che parece ben, sentindo moito a falta de incorporación de Xoan Ramón, sobre todo pola causa, porque non sabemos a causa cal é, pero non podemos facer nada. Entón, sin máis que despedirnos, darche as gracias porque tuveche unha intervención moi interesante, moi detallada, e non nos queda máis que darche as gracias e despedirnos. Que che parece? Encantado, sinto moito, o acelerón, pero bueno, había que decir cantidad de cousas e sobre todo que vos quedades coas ganas de escoitar a Pacios, que vos aseguro que tiñan moito que decirvos, é moito interesante. Por suposto. Ben, pois... Polo que a min respecta, gracias. As gracias son de Mariña Patrimonio a ti e gracias a xente que nos estuvo escoitando. Entón, nos despedimos xa. Bueno, boa tarde.